Aquí quitamos o leite e vai darlle a leite. Agora imos lle dar. Sabedes que hai distintas razas de vacas? Esta é unha raza nova que se chama Montbéliard e é a miña favorita. Estas son as vacas que secas, que significa que non dan leite e están preñadas. Este barato chamase cuna e vou explicar a acercar de comida ás vacas. Hola, son Blas e vou lle dar de comer as vacas con mexilla. Agora vamos limpar os tetos á vaca para mexilla. Xa está. Vamos a dar o leite aos cuxos. E de paso, dámosle de comer as porcos.